Que tal, como están? Benvidos ao noso preguntoiro. Hoxe imos falar en clave deportiva. Falamos do Santiago Futsal. Leva 9 xornadas o equipo con 5 derrotas, 3 empates e unha vitoria. A última no multiusos de Sar o pasado venres fronte ao Palma Futsal. Da situación do equipo dos ánimos imos falar cun dos seus xogadores, un dos xogadores que repiten temporada, a súa terceira campaña aquí en Santiago. Falamos con Hugo Sánchez Flores. Hugo, benvido, moi boas. Moitas gracias. E xa non facemos a broma do teu apelido, nin nada, pois xa está un pouco vista, non? Sí, xa te dixeron moitas veces. E algúns comentaristas tamén tocaron o tema, sí. Moi relacionado co fútbol, iso sí. Sí, que nada ten que ver con o noso deporte, pero bueno, sí que é verdade. Bueno, imos falar entón do Santiago Futsal, como dicía, 5 derrotas, 3 empates, unha vitoria. Supoño que tedes unhas ganas tremendas de que chegue xa a segunda vitoria, non? Sí, bueno, sobre todo tamén as ganas do derbi, non? O sábado frente a Burela. O bagaxe hasta agora non está sendo nada positivo, como diste, 5 derrotas, só unha vitoria, pero bueno, sí que é certo que tamén o calendario pois, non estuvo da nosa parte, e bueno, pouco a pouco pois intentaremos coller ritmo e empezar a ganar partidos. Bueno, porque como ti dis, o calendario tampouco foi moi bo, tocaron vos rivais moi difíciles, o último, por exemplo, o Palma Futsal, que visitaba o multiusos de Sar, un equipo que é toda unha revelación, xa podemos case que catalogar como un dos grandes, non? Sí, prácticamente sí, non? Creo que despois dos tres grandes, bueno, incluso apartando un pouquiño a Pozo porque non está sendo a súa mellor temporada, pois é a alternativa dos tres grandes, non? De Pozo, de Barça e de Inter. E, bueno, veo aquí, fixe un partido non o que esperaba, non? Porque se meteu un pouco atrás, prácticamente tiñan que ser eles os que dominaran o partido polo que decimos, porque teñen unha plantilla moi extensa, moi amplia, con xogadores moi experimentados, con moita calidade, con capacidade para facernos dano en calquer momento do partido, non? Pero, bueno, a primeira parte creo que estuvemos bastante ben, con ocasións, e na segunda sí que nos deixamos levar un pouco e ganaron o seu partido prácticamente por veteranía e por oficio. De todas maneiras, sempre nos fixamos moito nos resultados, que ao final son os que sitúan o equipo na zona da tábua clasificatoria, pero non sei se a nivel de xogo ou de actuación, de implicación, de sensacións, en definitiva, se estades contentos? Ou tamén pensas que aínda se pode facer máis nese sentido? Eu creo que aínda se pode facer máis, non? Houve un pouco de todo durante a temporada, porque sí que é certo que comentamos cando nos enfrentamos os tres grandes que sí que demos a talla, que incluso pois conseguimos un punto contra Pozo, pero sí que é certo que en outros partidos pois houve tramos deses encontros que non foi o Santiago Futsal de sempre, non? Que nos faltaba esa garra, esa agresividade, en xeral o equipo que quere Santi, non? Que quere o noso entrenador, que sexamos un equipo aguerrido, un equipo incómodo e agresivo, houve tramos desta temporada que non o fomos. Entonces, pois bueno, traballamos para iso, non? Para volver a ser ese equipo, para volver a falar dese ADN que tanto nos caracteriza e que, repito, que houve un tramo nesta temporada que perdimos. Bueno, como se traballa para volver a esa senda, a ese camiño? Eu creo que non hai que facer nada diferente, non? Porque eu, por exemplo, desde que cheguei aquí ao meu terceiro ano, ese traballo, ese ritmo, esa constancia deu frutos porque houve temporadas moi boas. Recordo a miña primeira que xogamos semifinais de Copa de España, que ganamos Copa Xunta. Entonces, pois, bueno, viuse que ese traballo, que ese xeito de entrenar e de adestrar, pois, que daba frutos, non? Entonces, pois, non creo que haxa que cambiar nada. Sí que é certo que os xogadores, pois, que temos que dar un pouquiño máis, que todos temos que dar esa parte de implicación que nos corresponde para dar ese saltiño, e, bueno, nos estamos traballando pouco a pouco. E notase un pouco no ambiente do grupo esa sensación de, a ver se gañamos xa, non? É inevitable, non? Levamos xa un tramo de temporada bastante amplio como para non pensar, só levamos unha vitoria. Se che digo que non hai preocupación, estaría che mentindo. Pero, bueno, o equipo tamén, a pesar de ser un pouquiño inmaduro, porque somos xente moi nova, pois tamén somos responsables e somos conscientes da situación, non? Non vamos a pechar os ollos e dicir que aquí non pasa nada, porque sí que é certo que pasa, porque senón levaríamos algunha vitoria máis. Pero, bueno, o equipo, xa che digo, é responsable e traballamos día a día para revertir esta situación. E como vai o tema da ilusión por facer algo,
quizáis algo máis que na temporada pasada, por sempre falamos que foi unha temporada pois así un pouco de cambio, de intentar buscar unha estabilidade, o mellor nesta tiñades máis ganas, máis ilusión por facer algo máis. Como se mantén despois de todas estas xornadas? Como ti ben dices, o ano pasado foi un ano de transición, non? Un ano complicado, de moitas novidades, de moitos cambios, e este parecía que iba a ser o ano de un pouquiño máis de afianzarse na categoría, de ser un equipo xa máis experto, un equipo que se sentira máis cómodo na primeira división, pero non está sendo así, non? Por diferentes motivos que moitas veces son incontrolables polo corpo técnico, polos xogadores, pois non está sendo así, pero bueno, queda moito ainda da primeira volta, tamén é certo que o calendario, como che dicía antes, foi un pouco caprichoso con nós, agora veñen uns equipos quizáis da nosa liga, tentaremos poñer todo a nosa parte, non podemos facer outra cousa porque é o que nos toca, repito, somos un equipo responsable, cada vez un pouco máis madura e intentaremos revertir esa situación. Despois dese calendario difícil, como recibe a eses equipos, como ti dicías, da vosa liga, ou podemos dicir que a priori pois serían máis asequibles ou estarían máis igualados con vos, pero non sei xa se levades unha certa presión por esas ansias de gañar, non? Non sei se os recibides de igual maneira que se estiverades mellor na táboa. No, está claro que peor, non? Obviamente, ti se levas unha bagaxe de puntos importantes ou un colchón, pois sempre vais a xogar os partidos con moita máis confianza, con máis tranquilidade, e é certo que agora esa tranquilidade, esa confianza non a temos, e iso vese perfectamente no partido do outro día, vese reflexado, porque íbamos dominando, controlando o partido, e na segunda parte, pois como que se viñeron outra vez esos fantasmas, non? Deixamos de facer o que facemos nós sempre moi ben, que é apretar, que é ser un equipo correoso e agresivo, como sempre digo, e eles pois levaron o partido, como che decía antes, por oficio, por veteranía, sen facer eles un gran partido, e eles pois conseguiron a vitoria sen prácticamente ningún mérito. Falabas ao principio xa da entrevista dese derbi contra Burela do próximo sábado. Como estades a preparar? É un partido moi importante, ademais de ser derbi, porque podría ser esa especie de punto e aparte, se gañades, un pouco de unha inyección de moral, non? Sí, home, está claro que todos os derbis son especiais, non? Para min, neste caso, aínda máis tamén que xoguei ali en Burela un ano. O partido importante, creo que para o Santiago Futsal todos os partidos deben ser importantes, non? Xoguemos contra Barça, xoguemos contra Palma ou contra Burela ou contra os últimos, non? Porque ese é o ADN que nos caracteriza, non? De nunca baixar os brazos, de competir contra todos os equipos, de ser incómodos e de, cando vayamos a xogar algunha pista ou cando veñan aquí a asar, pois que o equipo contrario pense que non nos apetece xogar contra o Santiago Futsal, non? O partido, repito, é especial e importante, tentaremos buscar a vitoria como facemos sempre. Despois, o que pase, pois, o fútbol sala non son matemáticas, e moitas veces podes facer as cousas moi ben e perder, como nos pasou en Levante ou en outros partidos, e facer as cousas mal ou non tan ben e gañar, como nos pasou en Antequera. Non sei a nivel persoal como te estás vendo ti dentro do grupo, crees que estás dando o teu nivel, estás satisfeito ou tamén tes algo por aí que diste, a ver se, non sei, cal é a túa situación persoal? Bueno, contento porque a miña responsabilidade dentro do equipo é moi alta, o rol que me dan o corpo técnico pois tamén é moi alto, moi importante, e disfruto desa responsabilidade dese rol, non? Gústame esa, por decirlo de alguna maneira, especie de presión, esa responsabilidade, e collo encantado. Pero, bueno, sí que é certo que o equipo non está gañando, non está facendo todo ben que se poida en algúns partidos, e esa, pois, xa que a responsabilidade tamén me toca cando me dan, pois tamén a collo, e en parte pois tamén é culpa miña que o equipo non vai así de ben, non? Entón, pois, bueno, dentro do equipo encontrome moi a gusto, na cidade tamén, encontrome moi ben, pero, bueno, temos que cambiar algo e revertir esta situación para que o equipo gañe e para o equipo vaya para arriba. O certo é que foron marchando xogadores importantes, xogadores da canteira, do Santiago Futsal. Quedas ti como, non sei se nunha situación de alguma maneira especial, polo que dicías, tes máis responsabilidade, a túa terceira campaña, eres un xogador coñecido, aínda que viñas de Lugo, pois coñecido no que podemos decir como ese eslogan que tedes no Santiago Futsal, o futsal da terra, finalmente, e non sei como te sintes nese papel. Xa che digo que é moi cómodo, non? Sí que é certo, como ben decías ti, que
que se foron xogadores importantes, xogadores de moito peso, capitanes, moitos deles, que se quedaron outros tamén de certo peso, pero bueno, o tempo foi pasando e a min foi me tocando pois coller ese rol, non? Xa che dicía antes que o collo encantado, esa responsabilidade gustame moito, e así o intento asumir, non? Pero bueno, sí que é certo que veño do, por así decirlo, do máximo rival, de Azcar Lugo, pero cando fui pasando o tempo, pois fui me encontrando moi cómodo, o corpo técnico deme unha responsabilidade que collín encantado e estou moi a gusto. Por certo, que falamos de xente importante, de xente que outra estaba chamada a ser importante, parece que se truncou un pouco a cousa no camiño. Falo de Palmas, que volvía a casa, estaba chamado pois pola súa experiencia, porque era un home que xa estivo aquí moito tempo, pois estaba chamado a ser un xogador importante. Esa lesión está a afectar moito, ti como ves o panorama dende dentro? Sí, afectou-nos moito, sobre todo anímicamente, non? O grupo pois deixounos moi tocado, cando volveu, que volveu no partido contra Barça no Palau, se non mal non recordo, pois fixe unha actuación fantástica, ele é especialista, é un cierre especialista en defender a pivos fuertes, pivos contundentes, e ele axudábanos moito, non? Nese caso contra o Ferrao, prácticamente secono durante todo o partido, e na nosa mente xa estaba a contar con Palmas durante toda a temporada, sabendo a responsabilidade que iba a ter, sabendo o papel importante que iba a xogar, sobre todo no tocante defensivo. Na seguinte semana de adestramentos, un lance totalmente fortuito con Toni, se mal non recordo, unha xogada totalmente desafortunada, pois sufriu esa lesión que nos deixou totalmente tocados anímicamente, non? Pero bueno, isto pasa moitas veces no fútbol sala, sobre todo no deporte, que as lesións pois truncan as carreiras de algúns deportistas e iso influe no equipo e temos que saber avanzar nesas adversidades. Bueno, porque temos tamén lesionado a Tallón, así xogadores de longa duración, despois tamén vai habendo diversos percances, porque o parte de guerra que nos dicía Santi Valladares a semana pasada na previa do partido tamén era importante, entre dúbidas, xogadores con molestias, sumados a Palmas e a Tallón. Non sei iso tamén como vos vai influindo nos adestramentos. Tamén é certo que logo se tira moito dos xogadores de abaixo, do filial, que tamén aportan o seu grau de area, pero como decía tamén Santi, tampouco se lles vai exixir agora que veñan a salvar a situación, non? Sí, iso afecta, obviamente, non? É unha bola que se vai facendo máis grande, non? Porque se faltan dous xogadores, pois temos que recurrir a xente do filial, xente do xuvenil, que obviamente nos axudan encantados, e nos encantados tamén de telos con nós, pero obviamente non vou enganar a naide cando digo que se veñen xogadores que non están acostumbrados á primeira división, a esta categoría, o ritmo noso de entrenamientos, pois non é o mismo, non? É evidente. Pero bueno, Santi sempre nos di que as adversidades que as temos que pasar por encima, que iso vai implícito no ADN do Santiago Futsal, e así o tratamos de entender. Será por dificultades, non? Que teñen pasado no Santiago Futsal. Sí, sobre todo, bueno, a verdade é que desde que eu cheguei aquí... tipo? De todo tipo, sí. Antes económicas, ahora non, estamos a verdade que moi tranquilos nese aspecto, pero sempre hai algo que nos está a poñer un impedimento, pero bueno, non buscamos excusas, o equipo traballa como se estuéramos todos. Bueno, o certo é que Santi sempre di que tampouco é disculpa, que son circunstancias que se dan, pero que hai que saber salvalas como circunstancia tamén e o tema do pabillón, porque estamos a sufrir un tempo bastante estrano, chove uns días, fai unhas temperaturas bastante calurosas, podemos decir, co cal hai bastante humidade no pabillón, non? E non sei se tedes que andar con moito cuidado, algún día xa houbo que ir a Santa Isabel por si acaso esvarábades moito, non? Sí, prodúcese condensación e pois non sei cantos días fomos a entrenar a Santa Isabel, pero bueno, xa che digo, son anécdotas que pasan que temos que superar con total normalidade, danos igual entrenar en SAR, como se vamos a entrenar a cemento, o equipo vai seguir sendo o mesmo, e xa che digo, Santi, por exemplo, a min desde que cheguei aquí, inculcoume moito ese valor, non? Das adversidades, de pasarlas por encima, e así o entendín perfectamente. E centrarse no que se hai que centrar, non? Únicamente. Que che gustaría que pasara esta temporada? Como estamos falando, bueno, hai que ir mellorando un pouco, conseguindo mellores resultados, pero aínda queda moita campaña, moita temporada. Que che gustaría que pasara? Eu creo que ahora mesmo pois falar de obxectivos concretos e concisos como Copa ou Playoff que están moi lonxe, non? Prefiro ir pouco a pouco,
que o equipo volva a recuperar esas sensacións, que o equipo volva a recuperar ese ADN, ese equipo que sempre fomos en pasadas campañas, volver a sentirnos cómodos co balón, volver a ser, pois bueno, en xeral, o ADN do Santiago Futsal, non? Que sempre apelamos a él. Non sei se estás vendo a Liga algo diferente do que pensabas, se está a haber algunhas sorpresas por parte de algúns equipos. Como decíamos ao principio, non é a Liga, ou parece nestes comezos que non é a Liga del Pozo, que é un dos grandes, o Movistar si está aí arriba, o Barcelona tamén, e logo temos o Palma, que tamén xa dicíamos que está por aí destacando, pero non sei se ti destacarías algunha cuestión máis. Sí, bueno, desde que empezou a Liga, ou antes incluso, falábamos e comentábamos dos equipos que estaba vendo, xa augurábamos moita igualdade, non? E así se está vendo. Recordo outro día que Inter empatou en Antequera, un recién ascendido, hai moita igualdade, casi non hai distancia entre os equipos de arriba e os equipos de abaixo. Bueno, iso por unha parte é bon, porque para o espectador é bonito, non como a temporada pasada, por exemplo, que Azcar Lugo se descolgou rapidamente, non se pelexaba prácticamente polo descenso, e iso dá un atractivo á Liga importante, non? Bueno, non me sorprende nada do que estou vendo, porque os equipos traballan agora moi ben, todo está cada vez máis igualado, e repito que iso creo que ven moi ben para a Liga. A igualdade, por lo tanto, non? Sí. Para que haxa un pouco máis de emoción, non? Sí, Sempre sí. os mesmos arriba, os mesmos abaixo, e outros en terra de ninguén. Sí, porque ao final é bonito que veña Pozo, que veña Barça, que veña Inter e que ti lle compitas, que saques un punto, que sufran contra equipos máis débiles, non? É bonito que os equipos con máis presuposto que vayan equipos a canchas onde os salarios e os presupostos son infinitamente máis baixos, e que ti lles fagas sufrir e que ti lles fagas correr, que eso nunca lles gusta, e para iso pelexamos. Bueno, pois para ir rematando, Hugo, estás contento, dicíamos, a túa terceira temporada, xa nos dicías que estabas contento de asumir esa responsabilidade, ese rol quizáis un pouco máis destacado. Estás contento das túas temporadas aquí no Santiago Futsal, de ter vido de Lugo, como ti dicías, do rival para aquí? Sí, creo que foi unha das miñas mellores decisións vir para aquí, sinceramente. Todo o mundo que me coñece sabe que estou moi a gusto aquí, moi contento, xa non só co equipo, senón tamén na cidade, pero sí que é certo que, por exemplo, na primeira campaña que a verdade é que non me esperaba xogar tanto, ser tan importante no equipo, porque había xogadores de moita reputación, moi recoñecidos, con moitos anos xa na primeira división, e conseguimos cousas moi bonitas, non? O seguinte ano pois tamén, porque era un ano complicado, que se fora moita xente, con rebaixa do presuposto pois enorme, e cumprimos tamén os obxectivos con moitas garantías antes de acabar a temporada, se mal non recordo. Quédame esa espiniña así que de ganar a final da Copa Xunta o ano pasado, pero bueno, en xeral o balance é moi positivo, non? Xa che digo, moi contento aquí, moi feliz, espero seguir moitos anos aquí competindo e xogando por Santiago Futsal. Bueno, pois ogalla que sexa así, e que tamén sea sinal de que o Santiago Futsal lle vai ben. Hugo, moitísimas grazas por acompañarnos, e sorte para ese derbi do sábado contra o Burela. Moitas gracias a vos. Nos seguiremos mañá con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.